a comisionada contra a violencia de xénero ven de confirmar o carácter machista deste novo asesinato de María Belén. Desde o minuto 1 a irmán estaba dicindo que había sido el porque ela o veu rematar o que fixo e escaparse, non? Estamos conmocionados, estamos rotos porque asasinar a unha muller é o máis triste que lle pode ocurrir a unha comunidade. Belén, ademais, era unha muller moi coñecida pola súa actividade, pola súa forma de ser. Primeiro día de loito oficial dos 3 declarados polo Concello de Mos despois do crime machista que lle custou a vida a unha veciña de Sanguiñeda de 52 anos. A delegación do Goberno confirmou este mediodía o que xa se supoñía, que a Belén matouna a súa exparella, un home de 67 anos, que se quitou a vida horas despois na súa vivenda do Porriño, aonde fuxiu e onde se pechou despois do crime. Estamos ante o primeiro crime machista do ano en Galicia. Boas tardes, luns 2 de febreiro, benvidos ao Galicia Noticias. A persecución dun delincuente coñecido e reincidente que deixou feridos 4 axentes da Policía Nacional en Ribeira aviva as reivindicacións de máis medios policiais. O home ia conducindo un coche pola parroquia de Artes co permiso de conducir retirado e pouco despois de ser detido por tráfico de drogas e quebrantamento de condena. Non se detivo o alto dos asientes e fuxiu a toda velocidade, chegando a circular en sentido contrario e saltando todas as normas habidas e por haber. Finalmente prendérono tras lesionar eses 4 policías. En canto intentaron parar, acelerou, empezou a conducir violentamente, incluso na persecución houbo 3 vehículos que tuveron que facer paradas de emergencia e os compañeiros, depois de moito advertilo, tuveron que romper os cristales para poder proceder á súa detención. No momento que intentaron interceptarlle as pernas e agarraronlle as pernas, levantouse e empezou a dar puñetazos, alcanzando a un dos compañeiros, dándolle na nariz, provocándolle unha fractura. Esta mañá houbo un atropelo mortal en Cerdedo Cotobade. Morreu un home de 80 anos, veciño dese mesmo municipio. A vítima cruzaba pola Estrada Nacional 541 na zona de Calvelo cando un vehículo atropelou. Investíganse as causas do accidente. As primeiras hipóteses indican que o home puido cruzar por un treito non habilitado para iso, nun momento, ademais, con pouca visibilidade. Hai tamén conmoción en Narón tras aparecer un veciño desa localidade morto na súa vivenda. O falecido é un home de 55 anos que padecía a síndrome de Dióxenes. Todo indica que morreu por causas naturais. A voz de alarma deuna un achegado da vítima tras pasar varios días sen saber nada del. Os equipos de emerxencia desprazados ao domicilio tiveron que retirar parte do lixo que se acumulaba na casa para habilitar un paso seguro e permitir o traballo dos efectivos. Había como un amigo suyo al lado hablando con la policía y fue cuando me enteré que hacía como 3 días que no lo veía y que ayer fue cuando se preocupó, vino a ver si estaba bien y fue cuando entró y lo encontró sin vida. Volveu nacer, iso que asegura un veciño da Illa da Arousa despois de que lle caera un raio na súa vivenda. O home salvouse, pero a casa quedoulle completamente estragada. Hai máis afectados pola descarga eléctrica. Algún veciño quedou sen luz. Arderon contadores e estragáronse electrodomésticos e beirarrúas. Numerosos danos materiais e un susto do que moitos veciños aínda se recuperan. Eu iba a salir para o súper con miña nai e estaba collendo o bolso, iba a salir pola porta e impactoume a porta que me quedou o rayo nos pés e o que me defendeu foi a porta. Foi o que me dou a vida. Preocupación en Malpica e Carballo tras a avalancha de lodo na bella mina de Monteneme esta fin de semana. A auga dunha das balsas da mina couse por unha galería que ata o momento non se coñecía e acabou levando por diante todo o que se atopou o seu paso. Agora os traballos céntranse en confirmar que non hai máis galerías como a que colapsou, así como manter a vigilancia dos pozos particulares para descartar casos de contaminación da auga. Xa temos a confirmación oficial, o asasinato de Belén en Sanguiñeda, Mos, é o primeiro crime machista do ano en Galicia. Ali continúa a consternación no que é o primeiro día de loito oficial declarado polo Concello. Xoel.
Sí, primeira xornada de loito oficial aquí en Mos. Raúl, logo do asesinato machista de Belén, de 52 anos, veciña de Mos, a mans da súa exparella Santiago, de 67, quen lle tería estado varias coiteladas. Todo aconteceu, lembremos, onte na tarde do domingo, cando este home tería acudido ao domicilio desta muller. Foi logo de escoitar os berros da vítima cando a súa irmá baixaba a cociña e atopaba o corpo, e foi tamén precisamente a irmá que enviou como Santiago marchaba dese domicilio. Pouco antes das 10 da noite, a policía localizaba o atrincheirado noutra vivenda no veciño concello do Porriño, onde finalmente tamén remataría quitándose a vida cunha arma branca. Ambos remataran unha relación había poucos meses, non constaban denuncias previas por malos tratos, nin tampouco o presunto agresor tería antecedentes relacionados. Si tería, non obstante, antecedentes por venda de drogas. Como dicimos, primeira xornada de loito aquí en Mons, polo que é o primeiro crime machista deste ano en Galicia, o sexto en España. Bandeiras a media asta e moita tristeza en Mos, de loito pola morte de Belén. Unha muller de 52 anos, moi coñecida por todos, que morreu acoitelada na súa casa na parroquia de Sanguiñeda, supostamente a mans da súa exparella. Estamos conmocionados, estamos rotos porque asasinaron a muller, é o máis triste que lle pode ocurrir a unha comunidade. Belén, ademais, era unha muller moi coñecida pola súa actividade, pola súa forma de ser. Esta mañá achegábanse a casa efectivos do Centro de Información á Muller para prestar atención psicolóxica á familia da vítima, que vivía no segundo andar da vivenda en que foi asasinada. A irmá, alertada polos gritos, puido ver como o suposto agresor fuxía. Na víspera pasou por aquí por diante, ela máis ela, cos perros, e nada, ainda estuveron falando co meu marido, que estaba levantando as luces de Navidad todas. E bueno, nada, como sempre. Foi un shock, porque ti se che morre un veciño, por exemplo, de 80 ou 90 anos, se che queda pena, canto máis, pero agora é o que hai. Consternación e minutos de silencio hoxe en toda Galicia pola que é a primeira vítima de violencia de xénero no 2026 na comunidade. Hoxe Galicia está absolutamente consternada por este novo crime machista. A comisionada contra a violencia de xénero ven de confirmar o carácter machista deste novo asesinato de María Belén. O suceso sacudiu onte pola tarde os veciños de Mos. Non había denuncias previas por malos tratos, nin a vítima figuraba no sistema de protección Biogen. O suposto agresor, un home de 65 anos, fuxiu da casa da vítima logo de acoitelala e atrincheirouse durante máis de 5 horas nunha vivenda no Porriño. Tras unha negociación infrutuosa, a Garda Civil entrou na casa e atopou no morto acoitelado por el mesmo. Escoitamos como que botaban a porta abaixo ou algo así, e logo entraron os das ambulancias, os técnicos, marcharon, o sea que se ve que debía de estar morto este señor, debeuse de suicidar, supoño. O Concello de Mos convocou para esta tarde un pleno extraordinario en que decretarán 3 días de loito oficial. Na Audiencia Provincial de Pontevedra comezou o xuízo contra 11 persoas acusadas de perteneceren a unha organización criminal dedicada á construción e venda de narcolanchas entre Vigo e Portugal. Enfróntase apenas que suman 59 anos e medio de prisión e a multas de máis de 80 millóns de euros. Os abogados da defensa solicitan a nulidade do procedemento. Pois no trámite das cuestións previas, os abogados solicitan a inhibición da xustiza española a favor da legislación portuguesa porque as embarcacións acababan de construirse, din, no país veciño. Consideran a máis que ten que ser anulado o procedemento porque a competencia territorial, entenden, é da Audiencia Nacional. Os feitos sucederon en varias provincias españolas. Non debe ser xulgado, polo tanto, nesta sección quinta da Audiencia Provincial en que compareceron os 11 acusados, 3 deles de xeito telemático. A rede foi desmantelada na operación Endurance levada a cabo pola EDOA da Garda Civil. Os axentes conseguiron desartellar unha organización dedicada á construción e venda de narcolanchas. Segundo a Fiscalía, tiñan unha infraestructura empresarial, persoal e material para construir estas embarcacións que ian ser destinadas ao tráfico de drogas. Tiñan unha nave en Cotogrande, en Vigo, e varias no norte de Portugal. Os acusados coordinaban os encargos, financiaban, ocupábanse da contabilidade, construían ou transportaban as embarcacións.
A Fiscalía pide para os 11, en función da súa participación, penas que van dos 2 aos 9 anos de cárcere e o pago de multas que suman 80 millóns de euros. Os acusados declararán a petición dos seus abogados o remate da práctica da proba. A vista oral está fixada para o 16 de febreiro. Nestas leiras da Limia deberían ter plantado xa unhas 7.000 hectáreas de cereal de inverno, pero só van unhas 2.000. A semente da pataca tamén vai con atraso. Os terreos están, como ven, anegados, porque no que vai de 2026 xa choveu o 60% do normal nun ano na comarca. De seguida lle lo ampliamos no Galicia Noticias. A Garda Civil investiga as circunstancias do incendio de 3 vehículos que estaban aparcados nas inmediacións do Centro de Saúde de Bertamiráns, en Ames. Ao parecer, o lume comezou no coche estacionado no medio e propagouse axiña aos outros 2. A testemuña que alertou os servizos de extinción asegurou que escoitou unha explosión e axiña as lapas devoraron os coches. Atropelo mortal esta mañá en Cerdedo Cotobade. A vítima é un veciño da localidade de 80 anos. O accidente produciuse pouco despois das 8 da mañá no lugar de Calvelo, na parroquia de Tenorio. O home, cliente habitual dun bar da zona, atravesaba a calzada nun lugar non habilitado por paso de peóns cando foi alcanzado por un coche. A condutora, tamén veciña da zona, moi afectada polo sucedido, asegurou que non o viu e que non puido evitar o atropelo. Imos agora a Santiago. A veciñanza do barrio de Vista Alegre continúa sobresaltada logo da explosión de gas nunha vivenda. Hai unha persoa ferida que, tras unha primeira atención no Hospital Clínico de Compostela, foi trasladada finalmente á unidade de queimados do Complexo Universitario da Coruña. O edificio da Rúa Vista Alegre de Santiago, que sufriu a explosión de gas esta fin de semana, permanece precintado debido aos danos estruturais que presenta. As 5 familias dos inmobles colindantes que foran desaloxados por precaución si puideron regresar ás súas vivendas horas despois. É unha explosión, ao final son danos son moi grandes e considerables. Veos abaixo parte do forxado, veos a parte da cuberta, están sin corriente eléctrica porque hai parte na que chove, vale? Non houve un colapso total do edificio, pero sí que houve unha ruína parcial na parte posterior. Afortunadamente solamente afectou a parte posterior. Por seguridade evacuamos os edificios colindantes, pero unha vez que estaba controlada a situación revisamos os edificios e non tiñan ningún dano aparente, pero non había fenda, nin había nada dentro das vivendas. Esa xente puido volver para a súa casa. Os veciños do barrio, como Martín, que xusto chegaba a casa nese momento, levaron un bo susto. Yo vi, llegando justo cuando se hizo la explosión, iba a aparcar el coche y vi una humareda negra en el edificio que hay aquí delante, gigantesca, y no sabía nada que había pasado, ni siquiera habían llegado todavía los bomberos ni la policía, y nada, en cuestión de 10 segundos llegaron 5 coches de policía y 2 coches de bomberos, y empezaron a evacuar a toda la gente que había en los edificios de alrededor y demás. Pero una humareda negra encima del edificio impresionante. Eu salín á ventana e primeiro vin moito fume e despois vin as llamas, pero unhas llamas impresionantes. Aí vivían unos chavales sempre aí, e bueno, y a veces se peleaban entre ellos y eso, y bueno, sí, la policía tiene venido ahí varias veces. Los vecinos de por aquí éramos sabedores que ahí siempre tenían follones y la policía ya, bueno, lo sabían más que nosotros, estaban a cada tanto aí. Cando os bombeiros entraron no inmoble de 2 andares atoparon 3 persoas e 2 bombonas de butano perdendo gas. Hubo que sacar a unha persoa que estaba ferida e a 2 ocupantes máis do edificio. E había un pequeno conato de incendio que hubo que extinguir e nada, os labores típicos de localizar as bombonas de butano e acabar coa fuga. Era unha instalación que tiñan eles para a cociña. Localizamos creo que 8, o que pasa é que non se pudieron quitar todas, sabes, porque hai entullos en riba, así que se localizaron un par delas que estaban perdendo. O home que estaba na vivenda quedou ferido de gravidade e, tras ser atendido no Hospital Clínico de Santiago, foi trasladado á unidade de queimados do Universitario da Coruña. Imos xa co relatorio de incidencias da sucesión de temporais dos últimos días. A arestora xa está restablecido o tráfico na coñecida como autovía de Marín, a estrada provincial PO 11, pero permaneceu cortada toda a mañá por quedar inundada. As chuvias intensas cadraron coa preamar e a estrada quedou completamente anegada. As ondas chegaron a invadir os 4 carrís de circulación á primeira hora. Nun primeiro momento estiveron cortados 2 carrís, pero finalmente a auga obrigou a restringir completamente o tráfico nese treito. Coa baixada da marea xa se puido restablecer a circulación.
Os anegamentos nesa zona de Pontevedra tamén lles afectan a algunhas rúas, como a Fernando Olmedo, que amenceu completamente chea de auga. Os veciños e a plataforma de afectados a Firbal aseguran que esta inundación comezou de madrugada. Denuncian que é a segunda en menos dunha semana e piden solucións para unha zona que está preto do río Valdecorvos e que con certa frecuencia colapsa. Ocorre sobre todo cando hai chuvias intensas e continuas e ademais sobe a marea. En Lourizán, varias persoas quedaron confinadas nos seus domicilios polas inundacións, segundo denuncia a Asociación Estriceres. Non deixa de chover e na comarca da Limia xa dan por perdida a colleita do cereal de inverno. Bea. Si neste momento debería haber unhas 7.000 hectáreas de cereal de inverno plantadas aquí na Limia, segundo Inorde non chegan as 2.000, ademais a maior parte delas afectadas pola acumulación de auga. A campaña da pataca atrasouse, comezou a chover e cando tiñan que entrar para sementar xa non puideron. A estas alturas do ano levan recollido xa máis do 60% das precipitacións habituais nun ano hidrolóxico normal aquí nesta comarca. Baixo este mar de auga en San Pedro de Laroa hai sementado cereal de inverno. O pouco que se sementou, porque xa prácticamente cando se terminaron de coller as patatas empezou a chover e non parou, o pouco que se puido sementar pois está todo inundado. Nós sementamos sempre ao redor dunhas 180 hectáreas de cereal, e este ano nada, deu nos tempo a sementar unhas 30 ou 40 e desas pois máis da mitad están perdidas xa. As continuas chuvias dende outono impediron entrar nas leiras a sementar, calculan que o cereal que está na terra non chega nin o 30% do habitual. A día de hoxe tiñan que estar plantadas por encima de 7.000 hectáreas de cereal de inverno. Sendo optimistas, estarán plantadas 2.000 e desas 2.000 probablemente máis do 70%, 80% non vai adiante, claro. O trigo prácticamente a planta non ten raíz, vive da auga e no momento que pare de chover, se algún día para, pois empeza a quentar só as plantas non van ter a suficiente raíz como para defenderse e van morrer. Dende a Torre da Pena vese como a lagoa recupera o seu espazo. As leiras anegadas van a máis co paso dos días. A estas alturas xa se recolleu o 60% das precipitacións de todo un ano hidrolóxico na Limia. Se o normal na Limia que caigan 700 litros metro cuadrado de ano, estamos superando os 400 a altura do Benres. Estáse desdibuxando as estacións climatolóxicas clásicas e estamos nos movendo nun modelo climático no que hai a temporada de chuvia e a temporada de sequía. Seca que no pasado botou por terra tamén o cereal de primavera. No pasado xa foi moi malo por eso, porque o cereal de inverno que se sementara fora moi castigado pola auga e despois, unha vez que se sementou de primavera, non choveu. As medias productivas de cereal poden ser 50 millóns de kilos anuales. O ano pasado probablemente este sea igual, vámonos quedar por debaixo dos 15 millóns de kilos. Temen que as previsións meteorolóxicas acaben afectando o resto das sementeiras. Para poder entrar a traballar en moitas destas leiras debería estar sen chover polo menos un mes. Claro, ainda dan chuvia toda esta semana, un montón de litros, pois non sei, hai que ir tranquilamente ao mellor hasta abril, pola pinta que leva o tempo, pois non se pode entrar a traballar. A Luís, un veciño da Illa de Arousa, salvouno a porta de entrada da súa casa. Un raio impactaba de cheo na vivenda onde reside cos seus pais. Entrou pola cheminea e a partir de aí moveuse por todo o interior da casa, deixando estragado todo o sistema eléctrico. Completamente estragada quedou esta vivenda da Illa de Arousa despois de que un raio impactase contra a casa. Todo pasou moi á presa. Entrou pola chimenea, baixou para a cociña, pasou pola miña habitación e foi dar ao baño arriba, que instalou o espello e saleu pola esquina da casa. O raio caeu a primeira hora da tarde deste venres, golpeando con forza a cheminea da casa, que acabou no chan xunto con parte da cuberta. A partir de aí, no interior moveuse por prácticamente todas as estancias, pero a peor parte levou na cociña. Todo desfeito, toda a cociña, as televisións, os enchufes, todo o eléctrico está todo desfeito, todo. O tellado da casa, claro está, que xa o dixemos, hai un burato na miña habitación tamén. Luís estaba no interior da vivenda coa súa nai e dispoñíase a sair cando a forza eléctrica impactou contra o contador situado na entrada. Foi a porta a que nese momento o protexeu e impediu que o susto fose maior. Eu iba a sair para o súper con miña nai e nai estaba collendo bolso, iba a salir pola porta e impactoume a porta que me quedou o rayo nos pés e o que me defendeu foi a porta. Foi o que me dou a vida. Na casa son moitos os desperfectos ocasionados, pero a pegada do raio tamén se deixou sentir nos arredores da vivenda e mesmo algún veciño sufriu corte de luz. Agora están pendentes da avaliación dos danos e mentres tiñen que pasar estes días na casa dun familiar. Pode estar inhabitable a casa, porque hasta debe de chover ali na miña habitación. E non hai luz, non hai nada. Aquí non hai por onde empezar.
Estamos na casa de uns tíos, nun piso, e estamos a esperar a que o seguro veña, porque estamos a esperar un David, o seguro. A porta da entrada da casa fixo de protección e conseguiu evitar un mal maior, pero hoxe, 3 días despois, aínda seguen co susto no corpo e agardando unha solución para poder volver á súa vivenda. E que o mal tempo non dá tregua, febreiro comeza baixo os efectos do paso de sucesivas frontes asociadas a borrascas que afondan preto das nosas latitudes. Así que temos por diante unha semana con meteoroloxía adversa, unha máis, avisos por chuvias intensas e vento en terra a partir do mércores e situación moi complicada no mar. Hoxe a cota de neve pode baixar aos 900 metros nas montañas de Lugo, Ourense e interior de Pontevedra, pero non hai avisos por acumulación de neve nos próximos días. Estaremos durante esta semana con meteoroloxía adversa. De feito, este mércores entrará unha nova fronte polo centro peninsular, deixará bastante chuvia. Na metade sur do territorio galego teremos bastante precipitación cara a tarde e noite do mércores, chuvia intermitente durante o mércores na zona norte. A situación no mar vai ser complicada todos estes días, é certo que pode variar un pouco o nivel de aviso, pero de base laranxa, precaución, está máis que avisado porque a altura de onda estará entre os 5 e os 7 metros. En terra si pode haber algún día onde novamente teníamos avisos por fortes refachos de vento, sobre todo pensando na segunda metade desta semana. Preocupación en Carballo e sobre todo en Malpica tras a avalancha de lodo na bella mina de Monteneme desta fin de semana. A auga dunha das balsas da mina couse por unha galería que ata o momento non se coñecía e acabou levando por diante todo o que atopou o seu paso. Hai menos de 2 meses que se iniciaran os traballos de rexeneración de Monteneme, financiados con fondos da Unión Europea, interrompidos moitos días desde entón por culpa do mal tempo. O proxecto, cun orzamento próximo ao 1,5 millón de euros, levaba pendente desde a rotura doutra das balsas da mina, en febreiro de 2014. Os danos causados pola riada non os cobre ningún seguro. Que eu saiba, non. Aquí había un plan de regeneración, creo que con fondos da Comunidade Económica Europea, pero non sei que vai pasar. A avalancha de lodo acabou no leito dun regato, destruiu 2 vellos muiños que estaban en ruínas e seguiu o seu camiño en dirección ao mar. Atravesou vieiros, rutas ciclistas, a estrada da Viño e moita vexetación. A diferenza do acontecido en 2014 non chegou a afectar as casas. Eu teño aí un terreno que perdín tamén, a ver que pasa agora. Algún morcolitos, a ver que pasa agora. Creo que ainda hai outra balsa arriba sen reventar. Todo apunta a que as intensas e continuas chuvias das últimas semanas están detrás do sucedido, ben provocando filtracións ou ben unha presión excesiva na zona da balsa. Esta galería foi feita sin proxecto de fai ao mellor 50 ou 60 ou 70 anos. Nadie se vía dela. E agora apareceu co peso da agua, descubrirse la sola. Monteneme é un enclave con moita historia e tamén escenario de moitas lendas populares. A zona estivo habitada desde o período neolítico cando se construíu un monumento funerario hoxe desaparecido. A comezos do século XX abriuse unha mina de wolframio e nos anos 80 unha canteira de cuarzo e áridos de construción. O colectivo Ecoloxistas en Acción presentou este luns unha denuncia penal en Carballo contra a Xunta polo colapso da balsa desta pasada fin de semana. Na zona de Ribeiriña, na Pobra do Caramiñal, volve saltar a alarma por un novo incendio no interior dunha fábrica en ruínas. Xa ardera en 2021 e volveu arder esta fin de semana, Esther. Foi un incendio que afectou uns 2 metros cadrados de superficie nunha nave que pode ter cousa de 2.500, así que non foi tanto pola gravidade do lume como porque volve evidenciar os riscos que ten esta construción. Leva abandonada cousa de 21 anos. Aquí xa vedes, hai moreas de lixo, uralitas e canalóns caídos, materiais de traballo da fábrica, depósitos de combustible cheos e, o peor de todo, ten entradas abertas por calquera lado da nave. O incendio queimou unha morea de lixo acumulada nun dos laterais da nave. Extinguiron os bombeiros de Ribeira. Pensan que alguén tivo que prenderlle lume. Para a veciñanza, unha gota máis nun vaso que xa reborda. Isto é unha auténtica bomba de reloxería que en calquer momento pode estallar.
outro día foi cun incendio, gracias a Deus pois foi unha cantidade pequena, pero é un cúmulo de cousas, non? Que co paso do tempo vanse facendo bola. A nave, unha antiga fábrica de fariña de peixe, pechou hai 21 anos e dende entón foise arruinando. A listaxe de perigos que enumeran os veciños é ampla. Perigos como ter soportais de moitísimas toneladas suxeitos por cables, con cubertas totalmente volátiles, con multitude de residuos que supoñen un perigo tanto para a xente que poda acceder á nave como para a propia ría. Mismamente, pois, calquera persona que camiñe polas instalacións, polo exterior das instalacións, tamén pode verse afectada polo tema de que pode, dun día para outro, pois, caerlle un cano ou... Pero o maior perigo que ven é que os accesos a este recinto están desprotexidos e saben que a xente entra. Se podedes contemplar, aquí hai moitísimos grafitis, aquí entra moita xuventude, moita rapazada, portas, como poden ser vallas que puxeron con alambrada, pero eso móvelas e entras. Despois, pola zona superior da fábrica tamén hai entradas ás cales podes acceder dando un paso e caer ao vacío. Hai 3 anos que dirixen a Asociación de Veciños. Son 300 e están mobilizados para pedir solucións. Denuncian que na lea de competencias ninguén se faga cargo disto. Xa presentamos unha denuncia na Fiscalía, xa fixemos unha manifestación no centro da aldea. Non temos os medios para facer moita máis presión, que seguiremos facendo coa axuda da nosa veciñanza, pero si lle solicitamos ás administracións que se senten, que se poñan de acordo entre todas, simplemente que a tiren abaixo, que a veciñanza poda dormir tranquila sen ter que estar pendente de se ocurra algún tipo de desgraza. Para evitar esa desgraza que levan anos temendo, urxen a que polo menos tapien os accesos á nave. Pero toda Pobra, en Ribeira, hai inquedanza pola vaga de roubos que se produciron nos últimos días en coches estacionados na rúa e en garaxes. 13 dende os xoves, máis da metade foron neste garaxe situado na rúa Alcalá Galiano. Os delincuentes romperonlle as ventas aos vehículos para roubar efectos do interior. Dase a circunstancia, segundo fontes da investigación, de que a policía xa detivera unha parella por feitos similares, pero quedaron en liberdade. Supoñen que estes roubos foron obra dos mesmos. Un home duns 55 anos foi atopado sen vida nas últimas horas nunha vivenda de Narón. O falecido, que ocupara a vivenda hai uns 5 anos, padecía síndrome de Dióxenes. Ducias de obxectos ocupan a entrada desta vivenda da rúa Cerrallón de Arriba de Narón, onde un home duns 55 anos que padecía síndrome de Dióxenes foi atopado sen vida onte pola tarde. O falecido era un ocupa que levaba vivindo no inmoble uns 5 anos. Yo no sé si lo hizo en otros sitios, pero aquí no lo hizo, no hizo daño. Y se llevaba bien con los vecinos. Él se relacionaba mucho con personas que pues no de mucho agrado para otras y la venían a buscar todas las noches. Él en sí era una persona muy tranquila, no teníamos problema con él, era una persona muy simpática. Foi un coñecido do falecido quen deu aviso aos servizos de emerxencias despois de 3 días sen saber nada del. Os veciños tamén empezaron a notar a súa ausencia nas últimas xornadas, pois o deixaran de ver e non escoitaban ningún ruido procedente da vivenda. Desde a miña habitación sentía esa radio bastante altita, pero bueno, tampouco era... Y ahora hace unos días que eu non sentía o radio. A chamada de emerxencias acudiron a Policía Local e os bombeiros de Narón, que tiveron que retirar unha gran cantidade de obxectos acumulados no interior do inmoble para poder acceder. Unha vez levaron a cabo o levantamento do corpo, procederon á clausura da vivenda. Debido a ser unha persoa que padecía o síndrome de Dióxenes, houve que realizar labores de limpeza e ir afastando todo o lixo que había polo medio. Ao finalizar a intervención, procedeuse a pechar o acceso á vivenda e deixar as chaves en custodia da Policía Local. Os primeiros indicios suxiren que o home podería levar uns 2 días morto no momento da intervención e que a morte se produciu por causas naturais. Con todo, a Policía Nacional continúa investigando para esclarecer o acontecido. En Ribeira, un delincuente xa coñecido agrediu os 4 policías nacionais que lle deron o alto despois dunha perigosa persecución. 20 kilómetros de persecución en modo rally para acabar así, estampado contra un dos coches da Policía Nacional e puido ser bastante peor. Un indicativo esperouno na zona da carretera de Currubedo con Artes e o individuo intentou embestir ao compañeiro que tuvo que saltar porque senón estaríanos contando outra noticia.
Bateu contra o coche policial e tamén contra o valado dunha leira, pero non contento. O vehículo quedou con roda de fora, reventada a roda, e el estaba acelerando o coche a topo, dando marcha atrás para poder salir e escapar. Reacción desmesurada que foi a peor cando sacaron do coche. Empezou a arremeter con patadas virulentas e no momento que intentaron interceptarlle as pernas e agarraronlle as pernas, levantouse e empezou a dar puñetazos, alcanzando a un dos compañeiros, dándolle na nariz, provocándolle unha fractura, e outro compañeiro con unha das patadas tamén lle fisurou parte dunha man, e depois os outros dos compañeiros tamén recibiron severas hematomas. Viñano perseguindo dende carreira por estradas cheas de curvas imposibles. Quixeran no parar porque saben que conducía sen carné, leva anos con el retirado, pero tamén leva anos saltando canta norma hai. O día anterior detibérano por un delito ben diferente. Porque estaba quebrantando unha orden de alejamiento, no momento que foron os axentes empezou a falarlles altaneramente, como a hacer aspaventos, houve un momento que lle sacou un cuchillo. Ten un currículo amplio e variado e volve estar libre despois de declarar pola mañá por ir sen carné, conducir de maneira temeraria e agredir a 4 axentes, un con nariz roto. Agresións, por certo, cada vez máis frecuentes. Cando ibas a unha intervención, normalmente, se procedías á detención era por o delito que cometeu, moitas veces agora xa vai para iso o delito de atentado ou lesións aos compañeiros. A verdade é que incrementouse moito a violencia contra os policías. Por iso reclaman ser profesión de risco e tamén porque aumentan os malos, pero non o número de policías. Ribeira é un dos concellos con máis poboación da provincia despois das grandes cidades, cun territorio extenso. A Policía Nacional cobre dende Palmeira a Corrubedo cunha soa patrulla, día e noite. Os reforzos máis próximos están en Santiago. Os problemas coa conexión a internet en varios concellos da comarca de Bergantiños, dos que xa lles falamos no Galicia Noticias, acrecentáronse coa sucesión de temporais dos últimos días. Veciños e comerciantes denuncian que a liña está sendo especialmente inestables en lugares como Ponteceso, Cabana, Laxe e Malpica. Facer unha chamada ou simplemente acceder a internet converteuse nunha dor de cabeza para veciños e comerciantes de diversos puntos da comarca de Bergantiños. Malpica é un dos puntos máis afectados polas constantes caídas da liña que, segundo os usuarios, se intensificaron a finais do pasado ano e persistiron durante este mes. Ven arrastrando xa dende novembro, decembro, máis ou menos, que hai días que vai moi ben, pero hai outros días que falla, e, por exemplo, onte non puidemos traballar en todo o día. Este último mes e medio, digamos que 5 ou 6 veces, incluso con períodos de 24 horas sin conexión, está sendo repetitivo. Todas as semanas hai algo, e desde hai un mes xa é continuado, xa casi é máis raro ter línea que non tela. Entre os principais afectados están os negocios que atopan problemas para cobrar con tarxeta, contactar con clientes ou realizar xestións. Traballamos todo a través das plataformas da compañía, correos electrónicos, chamadas dos clientes, e evidentemente repercúteche moitísimo. 2 sábados sin poder abrir toda a mañá, volviu a línea á 1 da tarde, e nós abrimos de 9:30 a 2, perdemos unha caixa de 2.000-2.500 euros. Agora a tal hora va todo con internet, entón afecta aos caixeiros, nos afecta que non podemos facer nada, comunicarnos con nada. Ante a recurrencia dos fallos na conexión, particulares e comerciantes optan por contactar a compañía en busca dunha explicación á orixe do problema. Polo momento foi atribuída ao mal tempo e aos roubos do cobre do cableado na zona. Cando chamamos, pois a veces din que polo roubo dos cabres do cobre, ou simplemente se hai moi mal tempo. Foronlle botando a culpa varias cousas. Primeiro, o tempo. Días maravillosos, sin línea. Despois botaron a culpa ao roubo do cable, pero se é roubo do cable, como se justifica que daqui a un anaco haxa outra línea e despois non? Non pode ser sempre o mismo operador que lle rouben o cobre, porque outras líneas ou compañías si teñen servicio. Aseguran estar fartos da situación que, pese a intermitencia dos problemas, volveuse insostible para moitos. É por iso que, ante todo, dende a veciñanza e os negocios de Malpica reclaman unha solución rápida ás incidencias. Atención ao seguinte caso, unha veciña de Cangas denuncia que alguén lle cortou unha pata á súa egua. Di que entraron de noite na leira onde a tiña e causáronlle feridas tan graves que tiveron que sacrificar o animal. Pide axuda para dar co responsable ou responsables destes feitos. A egua estaba xunto outro cabalo nesta leira cando un veciño alertou a súa dona
de que o animal estaba tumbado e non se movía. Resumidamente, cortaronlle a pata a yegua, cortaronlle 2 tendóns. Chamei directamente rapidamente ao veterinario, en canto pudo sabiu, e nada, a conclusión é que non había maneira de arreglar nada e tuvimos que sacrificala. A súa propietaria pensa que detrás destes feitos hai alguén que lle quere facer dano. Despois de sacrificala, revisou a pata e mirou que efectivamente alguén viu a finca e cortoulle con unha arma cortante, un machete, non sabemos exactamente con que, a pata a yegua, porque se miraba no hueso a mosca dun cuchillo. Entón, nada, fíxome un informe, tuven que chamar a Seprona, a Guardia Civil, poñer denuncia, agora estamos investigando a ver quen foi o que entrou aquí a facerlle dano á yegua. Hai un ano apareceulle morta outra egua e agora sospeita que puido non ser accidental. Cando ves unha finca que dentro do cabe está bastante escondida, non se mira, vas a facerlle dano así, aparte xa ocurriu con outro terreiro yegua que tuven, entonces a única maneira de facerme dano que me coñece un pouquiño sabe que é cos meus animales. Entonces é o que temos en claro, basicamente. Presentou denuncia ante o Seprona que xa investiga o caso. Quédame o cabalo que empecé neste mundo, do cabalo, e nada, sí que é verdad que estamos preocupados porque xa van 2, nos parece raro que sí que é verdad que sea o sobrevivinte que a él non lle faga nada, por iso é moi raro todavía máis, sí que é verdad que agora estamos en rondas nocturnas, temos así aparte a maiores vigilancia a máxima porque temos medo de que lle pase tamén algo ou peor todavía, claro. Pide a colaboración cidadá por se alguén tivese algunha proba de quen entrou na leira, moi próxima ao cemiterio de Coiro, en Cangas. Con este caso tan grave de maltrato animal marchamos, quedan xa con Marta Darriba e o Telexornal. Moitas grazas pola compañía e moi boas tardes.